Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes 16 do mes de decembro, do mes de Nadal. Hoxe imos a falar tanto na radio como na televisión de Cerceda, e se queren tamén nos poden seguir en internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Falaremos da programación do Nadal. Papá Noel xa virá esta semana a Cerceda previamente, antes do día máxico, da noite máxica de Nadal. Falaremos da carreira San Silvestre, do campamento de Nadal, hoxe último día para poder inscribirse. En este caso tamén falaremos de a planta de hidróxeno de Cerceda, que todo apunta que ao final non se vai a facer por culpa do parón eólico. Deso falaremos como dos sábados de baile, do remate da xira de Mr. Camándula, grupo cercedense que vai a facelo en Cerceda e tamén en Ordes. Falaremos do servizo de terapia ocupacional da ITV de Turismos, que volverá a estar en Cerceda a partir do mes que ven. E, por último, o tempo. As previsións para mañán son de que teremos mañán tempo anticiclónico, con brétemas, con néboas e temperaturas a baixa. Comezamos a crónica da xornada falándolles de as actividades e da programación de Nadal que promove o Concello de Cerceda e que vai a ter como este xoves 18 como día principal a visita de Papá Noel. Este xoves que ven, pasado mañán, día 18 de decembro, Papá Noel vai a estar de novo en Cerceda, visita previa para traerlle un pequeno agasallo a todos os nenos e nenas do Concello, pero tamén unha visita a de Papá Noel para recoller cartas con agasallos, con regalos de última hora. Lembren que a noite máxica será do 24 para o 25. Papá Noel vai a estar na escola infantil Os Pillabáns, vai a estar no colexio Cruce, no colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva e vai a estar tamén no centro de día fogar residencial, non se queren esquecer dos maiores, e tamén fará visitas a algúns locais comerciais. Eso será este xoves 18 de decembro. O día seguinte, este venres que ven, día 19, hai un espectáculo de Maxa, de Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Será ás 6 da tarde no auditorio. Lembren, este próximo venres, Maxa con Cayetano Lledó no auditorio de xeito gratuito. O martes que ven, día 23, haberá concerto de música tradicional a cargo de 3 pesos, de cando os animais cantaban, así se chama o concerto, que será ás 6:30 no Auditorio Municipal de Cerceda o martes 23. E o domingo, día 28, de novo un espectáculo de Maxa a cargo de Joshua Kenneth, que será ás 12:30 no auditorio o próximo domingo 28. E logo, por último, queda cabalgata de Reis e recepcións dos Reis Magos, que xa será o día 5 de xaneiro, da que falaremos con máis detenimento. Un Nadal que, ademais, comenzou co encendido das luces, e lembren que no campo da feira de Cerceda hai un poboado de Nadal, e tamén na Casa do Concello hai un nacemento en Xebre, ambos os dous feitos por Anomar, a esta artista da Laracha, acompañada de Esther Rei Eventos. Cambiamos de tema, agora falámoslles da carreira San Silvestre. Sigue sendo de Nadal, porque é a carreira típica de Nadal, a carreira San Silvestre, que volve a verla en Cerceda por segundo ano consecutivo. O Concello de Cerceda, en colaboración coa OCR Cerceda, se encarga de organizar o domingo 4 de xaneiro, primeiro domingo do ano que ven, a partir das 11:30 da mañán, dará comenzo as diferentes probas no campo da feira de Cerceda, segunda San Silvestre Concello de Cerceda, que contará con 3 distancias. Unha proba absoluta a partir de 15 anos de 4,7 km, unha proba para os máis pequenos de 5 a 9 anos de 100 metros e unha proba para mediana idade entre 10 e 14 anos de 800 metros. As inscripcións poden facelas en ccnorte.com. Hai tamén recollida de alimentos para o Banco de Alimentos do Concello. Recordamos tamén que o Concello, para conciliar a vida familiar e laboral, organiza un ano máis un campamento de Nadal para que nenos e nenas tamén teñan actividades para facer durante a época de vacacións de Nadal.
Decirlle que vai a ser a partir do 22 de decembro, a partir da próxima semana, ata o 7 de xaneiro, polas mañáns, de 9 a 2 da tarde, e vai a ser, en este caso, todos os días, agás festivos e fins de semana. Haberá en Cerceda e na Silva. En Cerceda será no pabellón municipal e no centro cívico, e na Silva será no Colexio Celso Emilio Ferreiro. A inscripción hoxe sería o último día para poder inscribirse. Poden facelo no rexistro, na planta baixa do Concello, ou durante todo o día a través da sede electrónica na web municipal. Precio 50 euros quincena, 30 euros segundo irmán, e van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Se queren obter máis información poden chamar ao 981 68 50 36. Máis temas, falamos agora de, en este caso, a planta de hidróxeno verde de Cerceda, que todo indica que non se vai a realizar. Naturgy, Repsol e Reganosa descartan xa a planta de hidróxeno de Cerceda polo parón eólico e tamén polo alza de costes. A amenaza que pende dende fai varios anos sobre os proxectos industriais vinculados ás enerxías renovables comeza a convertirse en realidade. O parón que padece o sector eólico en Galicia, dende casi un lustro, se acaba de cobrar xa a unha gran víctima industrial. Falamos de unha industria importante para Cerceda. A planta de hidróxeno que impulsaban Naturgy, Repsol e Reganosa en Cerceda non se vai a realizar. Os promotores desta terminal decidiron retirar esta actuación que fora declarada como proxecto industrial estratéxico pola Xunta de Galicia no ano 2023 e que precisaba enerxía eólica renovable para funcionar. Na súa comunicación, o Goberno autonómico, as campañas de, en este caso, o que iba a facerse, ou se chamaba H2 Meirama, sinalan o contexto de paralización xeral do sector eólico galego como unha das causas que decidiron descartar esta inversión. A futura terminal tiña que alimentarse enerxéticamente de unha planta eólica que se iba a instalar nas mesmas instalacións, o que se coñece como parque de autoconsumo on-site, como capacidade para operar alrededor de 8.000 horas anuais. Sin embargo, coa práctica totalidade dos proxectos eólicos afectados polas suspensións e revocadas polas decisións do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, as empresas consideran pouco factible que poda garantizarse xa ese suministro. Naturgy, Repsol e Reganosa subrayan a falta de viabilidade económica da proposta industrial frente á súa concepción inicial e deseño. Acaban de cumprirse 3 anos da presentación do proxecto que estaba diseñado para entrar en funcionamento neste mismo ano. Os tres impulsores deseñaron unha terminal para ser materializada en 3 fases. Na primeira tería unha potencia de 30 megavatios, a segunda de 50 e finalmente 200. Entón tería capacidade para producir 30.000 toneladas de hidróxeno renovable. A inversión anunciada era de 64 millóns de euros. A enerxía verde é indispensable para a produción deste elemento químico, xa que coa electricidade se leva a cabo o proceso de electrolisis no que se dividen as moléculas de agua en hidróxeno e oxígeno. A caída do proxecto de Cerceda causa unha frustración para o goberno autonómico, pero tamén para o goberno municipal. Os promotores poñen a vista agora en Aragón, unha comunidade que impulsou as súas instalacións renovables, principalmente as eólicas, de forma notable nos últimos anos, exemplificando o poder do binomio industrial e enerxía, xa que catou proxectos empresariais por miles de millóns de euros, o triple que se captaron en Galicia. Mais temas, agora lembramosles que este sábado hai a última edición do ano de sábados de baile. En decembro, hoxe, este sábado que ven, día 20 de decembro, estará o dúo Reflejos nunha nova edición de sábados de baile. Será no Museo do Moucho, como sempre, no local social, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. De 7 da tarde a 10 da noite, sábados de baile, este sábado que ven, día 20, co dúo Reflejos. E máis música, o grupo cercedense Mr. Camándula, logo da publicación do seu último single Diáspora e da xira que levou a cabo con este tema por diferentes puntos da xeografía galega, esta banda cercedense quere poñer punto e final a este ano de un xeito especial, unha fin de dobre concerto en formato acústico e a Hora do Vermú. Aquí en Cerceda será este sábado, día 20, na taberna de Cerceda, ás 12
E o domingo 21 estará en Bertamiráns, no transistor de Bertamiráns, tamén a 1:30. O Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende 1 de outubro deste ano de un servizo de terapia ocupacional dirixido a reducir a soidade non desexada en persoas maiores. O programa chámase Queremos Escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos. Nos próximos nestes días xa se puxeron en contacto o Concello con prácticamente todos os maiores de 80 anos do Concello por teléfono ou de xeito presencial, e se alguén quere pode poñerse en contacto cos servicios sociais 981 68 60 68 se quere ou que precisa ou ten necesidade de solucionar o seu problema de soidade non desexada. O programa Queremos Escoitarte xa está a disposición dos veciños en Cerceda. E se vostede quere pasar a ITV de Turismos, que sepa que van a estar a principios do ano que ven en Cerceda. Os vehículos lixeiros van a estar nos aparcamentos superiores do Parque Acuático o luns 19 de xaneiro, martes 20 de xaneiro e mércores 21 de xaneiro. Por lo tanto, 19, 20 e 21 de xaneiro estará a ITV de Turismos en Cerceda. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80, teñen que pedilo como máximo 30 días antes da cita indicada. Sería, por lo tanto, a partir da próxima semana cando xa se poderían pedir citas. Rematamos co tempo. Durante a xornada de mañá en mércores, Galicia recuperará transitoriamente a influencia das altas presións, polo que teremos néboas localmente persistentes en comarcas do interior e ceos moi abertos no resto do territorio con nubosidade de tipo medio e alto. Co avance da tarde aumentarán as nubes pola metade oeste do territorio, as temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e os valores máximos ascenderán. Os ventos soprarán do sur-suroeste, frouxos en xeral, moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, na redacción, quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.